noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy continuamos analizando la actualidad y por eso nos vamos hasta Fene. La pasada semana el alcalde de este municipio, Juventino Trigo, daba a conocer su renuncia como alcalde, donde será Sandra Permuy, la teniente de alcalde, la que pasará el próximo viernes, este viernes, a ser la alcaldesa accidental. De esta decisión, de cómo se van a llevar a cabo los trámites, hablaremos esta noche con el que es a día de hoy alcalde de Fene, Juventino Trigo. Muy buenas noches y gracias por venir. Hola, moi boa noite. Señalaba que el pasado viernes dabas a conocer este anuncio en el que se te veía emocionado. ¿Fue una decisión difícil? Bueno, sempre é unha decisión difícil cando das un paso que te afecta tanto, non? Tanto no tema persoal como político. Pero era unha decisión moi meditada, era unha cousa moi planificada, quero dicir, non era algo que nos tomara por sorpresa, polo menos tanto ao Grupo Municipal do BNG, ao Goberno Municipal e ao propio Consello Local, a Asamblea do BNG, que xa estaban informados de que se iba a tomar esa decisión. ¿Desde cuándo lo sabía? ¿Desde cuándo lleva barajando esta posibilidad, por tanto? Bueno, a verdade é que eu penso que xa foi a finais do verano pasado cando o Grupo Municipal, nunha reunión, anunciei, comentamos de a posibilidade por un lado, por tema persoal, de decir, bueno, se acerca xa a idade esta de xubilación. Exacto, es que hablaba de tema personal e político. Que é unha cousa, a idade, en esta idade estás perfectamente para estar, é casi unha das millores idades, pero ao mesmo tempo eu comentaba con meus compañeiros e compañeiras que eu estou traballando desde os 14 anos, quero decir, son moitos anos continuados e para min a xubilación é un agasallo, un premio, non? Entón, bueno, personalmente, esa decisión a tiña tomada que non iba a traballar despois dos 65, pero ao mesmo tempo, personalmente, eu teño o meu traballo, o meu negocio, que teño que tomar unha decisión e adoptar medidas pois en este tempo que me queda. E, lóxicamente, hai moitas responsabilidades aí, hai empleados ou empleadas que tes no traballo, clientes, que tes que darlles unha salida con calma, sin sobresaltos. Bueno, pois se fai sin sobresaltos no Concello, tamén o teño que facer eu, non? E a nivel municipal, pois eso, que pretendemos o que pode ser o mellor para a veciñanza de Fene, é dicir, unha transición sin sobresaltos, moi meditado, moi programado, e entón eso xa a finais no verano pasado xa empezamos a falar de como poderíamos facelo, e eu decía na miña roda de prensa, non? É algo de oportunidade política, non vamos a enganar a ninguén. Recordamos que en 2 años están esas elecciones. Efectivamente, agora en 2 anos hai eleccións e a nós, como BNG de Fene, nos interesa que a persoa que todo parece indicar que pode continuar coa alcaldía, que será probablemente a próxima candidata, amén do que diga, lóxicamente, a Asamblea no seu momento, bueno, pois vamos enfocando en ese sentido. Hai que os veciños e veciñas teñen que ter xa esa imaxe de quen é a alcaldesa de Fene e vai a dar unha transición, como digo, moito máis tranquila, sin ningún tipo de sobresalto, que iso tamén é moi importante na política, lóxicamente. Con respecto a los tiempos y el proceso a llevar ahora a cabo, este anuncio lo hacía la pasada semana. ¿Cuáles van a ser los siguientes pasos para que se convierta Sandra Permuy en la alcaldesa accidental y posteriormente en ese pleno de elección? ¿Cómo van a ser esos pasos? Bueno, pois agora o primeiro foi o venres pasado, se fixo público que procedería a facer a miña renuncia. O luns desta semana presentei a renuncia por escrito xa, tanto a alcalde como a concelleiro, quero dicir, a acta de concelleiro, porque hai que separar as dúas. Dejar claras las dos conceptos. Efectivamente. Se retira totalmente del gobierno. Do goberno municipal, efectivamente. E automáticamente teño que convocar un pleno que está convocado para este venres ás 10 da mañán. É un pleno extraordinario só para dar conta da miña renuncia. A partir de aí, deste pleno xa en ese instante, Sandra Permuy pasa a ser, é a primeira tenente de alcalde, polo tanto pasa a ser a alcaldesa accidental en funcións.
e automáticamente hai un prazo de días para convocar un pleno donde se elixe o novo alcalde, ou alcaldesa, en este caso alcaldesa, vamos. La primera alcaldesa de Fene. Eu creo que, para máis, vou a decir, eu creo que é importantísimo. É importantísimo. É dicir, Fene é un concello, e en este caso, gobernado, como decíamos, casi 40 anos polo BNG, e nunca tuveramos unha alcaldesa. Eu creo que é o momento, para máis é un momento en que as mulleres teñen que dar ese paso adiante. Na comarca, comentábamos, non fai moito, así falando da mancomunidade, hai unha única alcaldesa na mancomunidade de Ferrolterra. Bueno, creo que era o momento tamén de que, polo traballo que fan as mulleres na política, creo que a representatividade ten que empezar a ser máis alta, polo ya menos. se ve quien lidera también el BNG, otra mujer, Tamén. a diferencia de otros partidos políticos. Señalaba también que toma esta decisión en un momento de estabilidad en el municipio, que hemos visto que la estabilidad en Fene no ha estado muy presente durante años atrás. Sí, efectivamente, vamos a ver, houbo desde fai anos uns procesos políticos en Fene que todos temos que reflexionar. Creo que todos os grupos políticos o fixeron, e agora, bueno, con diálogo, estamos en un momento, desde logo, tranquilo, ao marxen, lóxicamente, de todas as discrepancias e todas as diferencias políticas, lexítimas e máis que lexítimas, que todos, cada un vemos efectivamente, cada un vemos a política dunha maneira, pero ao marxen deso, a relación entre a corporación municipal hoxe en día é máis que estable, máis que tranquila, e iso, bueno, estes últimos 3-4 anos, pois xa fixo que o Concello, que tamén o Goberno Municipal, lóxicamente, nos poidamos centrar no que nos temos que centrar, que é preocuparnos dos veciños e das veciñas máis que das leas políticas que temos entre os partidos, non? Eu creo que eso se conseguiu, e, bueno, creo non, estou convencido de que se constituímos. Eu, ainda que teño, como digo, eu tamén os meus prontos, pero son unha persona bastante dialogante, creo que podemos falar sempre que sea en interese dos veciños e veciñas, desde logo, non hai ningún problema, e isto se conseguiu, e creo que a imaxen, incluso vos mesmos, o sea, no resto da comarca tamén de concellos, se percibe así, non desde fai anos. Hablaba del gobierno local, recordemos que están gobernando junto a Esquerda Unida, y decía que también conocían esta decisión desde Esquerda Unida. ¿Qué es lo que le transmitió este partido? Bueno, en principio, Esquerda Unida, hai que agradecer que nos momentos, incluso en momentos difíciles, tomaron decisións non boas. Eu lembro cando tuveron que deixar de entrar nun goberno por unhas imposicións fai anos, e tuveron esa xenerosidade política, que hai que agradecelo, lóxicamente, e entón, en este caso, bueno, pues tamén se lle notificou a decisión que se iba a tomar, e de entrada, pues, bueno, contamos, o novo goberno municipal vai seguir contando coa concelleira de Esquerda Unida, porque, bueno, xenera confianza suficiente como para que, lóxicamente, siga no goberno sin ningún problema. Una vez se toma esta decisión, es el momento de hacer un balance de cómo han sido todos estos años al frente, tanto gobernando como en la oposición, especialmente cuando ha podido gestionar este ayuntamiento. ¿Qué destacaría de estos años? Bueno, en primeiro lugar, hai que ver estas cousas, estes problemas que despois, unha vez que pasan, xa parece que nunca estuveron, pero hai unha serie de asuntos e de problemas que podemos ver que estaban enquistados en Fene desde fai moitos anos, non? Falábamos outro día, por exemplo, rememorando xa, non? Falabas as famosas rodas que había na na fábrica de Ruber, e dicías, bueno, que eso había unha demanda de 20 anos para atrás, que aquelo era un polvorín, bueno, conseguimos xestionar eso nas primeiras etapas de goberno, e que eso se retirara. Estábamos falando do derrube da nave de Fondomar en Barallobre. Empezamos a xestionar, e tamén hai 4 anos ou 5 anos se conseguiu avanzar en algo que levaba, pues, 40 anos ahí, ¿no? Otro de los asuntos que recuerdo ahora mismo es ese punto limpio, que yo creo que desde que entré en esta televisión he estado preguntándole, y por fin se va solucionado con esta cuestión. Efectivamente, era outro asunto que decíamos, bueno, pero que está un punto limpo, que está feito, e era imposible de xestionar ou posta en marcha. Bueno,
pois está posto en marcha con bastante, bueno, bastante non, con moi bo resultado polos datos que nos están facilitando. Quero decir, hai asuntos deses, había asuntos que nosotros cando chegamos ao goberno sempre decíamos o mesmo, teñíamos que recuperar espacios para a veciñanza, que decíamos. É dicir, Fene levaba moitos anos que nin adquiría un terreo, un solar, non adquiría un local, non adquiría nada, e había que modernizar non só informáticamente traer o Concello aos tempos actuais, que tamén se conseguiu e se sigue traballando con eso, pero, é dicir, se adquiriron terreos para facer aparcadoiros, se conseguiron, se comprou un terreo para ampliar o parque do río Cadabo, que se está ampliando ahora mesmo, non? Se conseguiron terreos para, bueno, pois na parroquia de Perlío, para poder liberar o río dos problemas cas inundacións que desde que se adquiriu ese terreo e se quitaron barreiras que había no río, bueno, pois hasta ahora non volveu, ainda que non é unha solución definitiva, porque as mareas e os ríos están aí, pero non volvemos a ter o problema de inundacións que había en anos anteriores. Se adquiriu un local para modernizar as instalacións municipais, que acabamos de levar a pleno fai uns días unha subvención solicitada á Diputación para poder arranxar e sitios ou dependencias municipais que non son accesibles, ti mira que a estas alturas, pois o Concello de Fene, bueno, como moitos outros, temos dependencias municipais que non son accesibles, escaleiras, sin ascensor, bueno, trasladalas para ese novo local. Quero decir, e despois temos, porque non nos podemos estender moito máis, non? Pero temos un orzamento recén aprobado que é o orzamento máis alto da historia do Concello. También, por otro lado, en los últimos años Fene se ha convertido en el lugar epicentro del arte urbano tamén. Bueno, pois eso xa, aínda que non sei, non podemos decir que sea un tema exclusivo do Concello, do Goberno Municipal, dende logo, lóxicamente, agradecendo moito á Asociación de Perla Mural Fest, pero o apoio do Concello, desde o primer momento, estuvo aí, e resulta que me vou con un Concello que nunca tuvo tanta repercusión mediática, eu creo que desde a reconversión, o sea, por malas novas, nunca tuvemos a repercusión mediática, e Fene está ese puntiño no mapa, decir, os mellores murais do mundo. Creo que, bueno, son pequenas cousas, se conseguiron cesións por parte de veciños e veciñas para facer aparcadoiros públicos que eran imprescindibles, que levábamos anos pelexando con eso. Quero decir, é un conxunto de cousas, e despois seguimos sendo, e para máis deso hai que presumir, porque foi moitos anos e sigue sendo, somos unha referencia a nivel tanto deportivo como cultural. É dicir, eso ninguén o pon en dúbida, non? Entón, bueno, creo que fixemos un traballo que está por desenvolver, quero dicir, hai proxectos aquí, falábamos que estes días en Adif, bueno, agora estarán a outras cousas probablemente, pero hai 15 días nos notificaron que se levaba ao Consello de Adif por fin o anular o antigo convenio que había do ano 2010 co Concello e iniciar e abrir o novo convenio para a construción do paso a nivel en Perlío. É unha cousa que vai levar o seu tempo, pero por fin os papeles están encima e o millor, que da outra vez non o había, cando firmaron no 2011, é que agora sabemos os cartos que vamos poñer cada un e vai haber financiación. Co cal, cando falamos de, mira que bonito vai ser este proxecto, sí, pero se non me dis de onde van sair os cartos... Exacto, lo principal, hai que tener el sobre en este caso, sabemos como vamos a repartir, sabemos canto vamos ter que poñer cada un, e hai 10 días, pois bueno, nos notificaban que levaban ao Consello que se aprobaba, me parece que era o día 24, unha cousa así, de abril. Co cal, hai moitas cousas, e, bueno, en este tempo tamén, que non se fixera desde fai moitísimos anos, se fixe unha modificación puntual do plan de urbanismo que trae como consecuencia que se están pedindo licencias para a construcción de vivendas en Fene que non había. Quero decir, nos movimos un pouquiño en todos os ámbitos, cousas que eran moi difíciles de mover, e agora, bueno, pois hai o reto este do paso a nivel, hai o reto de conseguir os terreos cos EPEs para o centro de saúde, e hai o reto, e está a intención de poñer en marcha ese novo plan de urbanismo que é necesario. Ao marxen deso, bueno, pois estábamos falando de que en este orzamento de máis de 16 millóns levamos un préstamo que vai a conseguir facer obras en moitas parroquias, ou levamos tamén, ou conseguimos, que hai que comentalo, a subvención máis grande que conseguiu o Concello, de casi 750.000 euros, do IDAE,
para cambiar luminarias, o sea, as bombillas de iluminación e para o cambio da rede semafórica. Quero decir, son cousas que levan moito tempo. Muchas cosas que han conseguido a lo largo de estos años que ha estado al frente, pero en el que también ha tenido que vivir un problema con los trialometanos, también llegó una pandemia y ahora un apagón. De todas estas situaciones, ¿cuál diría que ha sido la que peor pues la ha llevado, la que más nerviosismo o intranquilidad le ha ocasionado? Con moita diferencia a COVID. É dicir, co dos trialometanos levábamos un mes, eu acababa de chegar, levaba un mes ali e, bueno, te quedas, pero, bueno, non tes que afrontar que hai veciños ou que hai que están enfermos e que morren. Eso é, a mí, o da pandemia foi un momento, porque aquí sempre tiñas algunha solución, de trialometanos, oi, pois conseguimos que a empresa que xestiona a auga nos trouxera unha depuradora, nos montaron unha depuradora no concello, sempre había unha solución para casi todo. O apagón, bueno, xa é algo que non tocas e en principio, dis, bueno, non teño nada que facer. O problema era a COVID, eu creo que a min, como alcalde, era que te sentías tamén completamente impotente de algo que estábamos facendo cousas, moitas veces, que non sabíamos se era ben e non era mal. É dicir, cada media hora, tiñas un correo electrónico, tiñas un mensaxe de texto que te dicía, ahora sí, ahora non sei canto. E claro, isto xo trasladaba pois, a Xunta ou a Delegación de Goberno e ti andabas como podías. Moitas veces o pensamos, a veces nos reímos, cando comentábamos que, bueno, empezamos, que nos dedicamos a pensar que a desinfectar os contenedores do lixo, non? Eu pensas ahora e dis, eu recordo cando se falaba con Infantería de Marina, con a Terceira Infantería, que viñeron ao Concello con a súa xente a botar unha man, e nos dedicábamos a, polas beirarrúas, para desinfectar, porque, claro, ves ahora, todo o pasado, e dices, Dios mío, cantas cousas fixemos que realmente... Ante el desconocimiento justo entón, de... en ese sentido, para mí, e claro, e morreu xente, e morreron veciños, xente que coñecías, entón, ese sí, eso é unha cousa, e te ves tamén sin saber, e eso eu creo que foi o momento, o sea, pasábamos horas, e en este caso teño que decir, Sandra Permúdez, que levaba seguridade, e máis eu, cando non había ninguén, porque todo o mundo na casa, botabas no Concello horas e horas e horas e horas esperando a mirar que che decían, que non che decían, chamando aquí, chamando lá, chamando á área sanitaria, e ora isto como facemos, como notificamos isto, como comunicamos, como... O sea, ese foi eu creo que foi un momento máis duro, no sentido, e como ben decías, que para máis pasamos por todo. Por todo ello, si tuviera que elegir algo, lo que consiguió, que más le costó, o que tal vez más orgulloso se siente, ¿cuál diría el mayor hito conseguido a lo largo de su gobierno? Bueno, a verdade é que hai cousas que... Hai moitas cousas que pensábamos que non poderíamos conseguir. Eu quedei moi satisfeito cando fomos capaces de xestionar a compra do... A ver, tamén é a miña parroquia, entonces o resto me van a dar nada. Eso non é moi objetivo, entonces. Cando fomos capaces de adquirir os terreos en Perlío para poder, por un fin, eu cando vin ali unha pala limpando todo o que ali había e tal, dixen, bueno, a ver se con isto facemos algo, pero tamén houve unha cousa, unha obra moi pequena, pero que levaba moitos anos sin afrontarse, tamén era en Perlío, nun tramo do río que deben de ser 80 metros, que se estaba vindo camiño abaixo, levábamos anos, tuvemos que, eu lembro aquel permiso, para facer eso, me acordo que o enxeñeiro municipal nos decía que tuvemos que pedir permiso en Perlío, afectado pola marea, hasta para unha especie de de montaña, unhas ranas de montaña, para saber que non iban a ser afectadas. Os permisos que houve que pedir para aquelo, eu o día que vin que estaban traballando e que acababan a obra, bueno, xa cando nos diron todos os permisos, despois de... Dixen, bueno, e estou falando dunha obra pequena, unha obra... Pero a mí, cando vin aquilo, dixen, bueno, mira, parece que a veces... Pero, bueno, son esforzos que hai que facer, sacar proxectos e botar anos para facer cousas dese estilo, non? Pero, bueno, eso... E despois, bueno, hai outros temas en servicios sociais. Teño que dicir que na COVID, ver como se fomos capaces de bueno, en Protección Civil, Policía Local, os funcionarios municipais que responderon en todo momento. É dicir, hai cousas que te satisfacen porque dis, bueno, ao final os impostos valen para algo.
Todos estes que dicen que non valen para nada, sí Al que final. valen, sí, sí que valen. ¿Qué va a echar en falta más cuando deje ya la alcaldía? ¿Cuál cree que va a ser la cosa que, pues, le va a echar en falta? A ver, eu seguramente, teño que dicir, o contacto cos meus compañeros e compañeiras diarios, ou este todos os días de tal, eso ao final se vai botar en falta. Somos un grupo, vamos a presumir deso tamén, moi cohesionado, co cal, bueno, estás ben. Despois, tamén, por que non, o traballo de moitas veces que hai que agradecer, de moitos traballadores e traballadoras municipais, que sempre están, que sempre podes contar con eles, e iso tamén é, bueno, o equipo humano que te rodea é importante, e iso valo botar de menos. Despois, lóxicamente, hai que recoñecer que tamén se ha de botar de menos isto de que te veña algún veciño, oye, mira, que aquí isto hai que facer desta maneira, ou aquelo se estropeou. ¿Eso lo vas a echar de menos o lo vas a agradecer un pouco de tranquilidad? No, eu vou botar de menos porque son unha persona que sempre e a xente, teño que decir que cando en todos estes anos, cando alguén se dirixiu a mí, sobre todo veciños e veciñas que te conocen de toda a vida, non? Te teñen que decir algo, é como cando que te conocen desde cativo, desde que, oye, tes que cambiarme isto, tes que facer isto, e o botas porque ves que lles botas unha man e cho agradecen. Quero decir, estás botando unha man en algunhas cousas que, bueno, pois eso ahora non vai ser igual, lóxicamente, pero bueno, eso se pode botar de menos, pero estou seguro de que vai haber cousas tamén que se van a agradecer moitísimo. Hablaba también que una de esas decisiones es porque está pronta esa jubilación. Seguro que está pensando qué va a hacer en el tiempo libre. Ya está pensando en alguna actividad ociosa que a lo mejor durante este tiempo no le ha permitido y va a aprovechar ahora. Durante este tempo non me permitía nada. Moitas veces cando che dice con unha determinada edade, dice, oye, mira, que tes o colesterol alto, tes que andar. Hai que andar, mira. E diste, xa, pero empezo ás 8 da mañán, volvo para casa a 1 da mañán, 1 hora e media para comer, cando ando, ás 3 da mañán non se me apetece. Entón, a ver, hai cousas que son tan sinxelas como esas, ou poder sentarte un fin de semana no sofá da túa casa e dicir, e non teño presa, porque ás 5 teño que estar en un sitio, ás 6 hai que estar... Eso se vai agradecer moito, non? E despois, estou seguro que non terei tempo para aburrirme. Unha persona que sempre hai cousas que facer e de momento hasta mentras que teña que seguir traballando. Sí, aún va a seguir trabajando, traballo, pero supongo claro, que seguro que hay ahí en el horizonte pensando alguno de esos planes. Descansar. Desde que el pasado viernes anunciara esta decisión, ¿qué le comentan los vecinos? Como dice, siempre le dicen algo, le llaman, se los encuentra por la calle. Sí. ¿Cómo están siendo estos días después de...? A ver, hai unha cousa, comentaba estes días, estes últimos días, salir pola rúa me costa chegar aos sitios, porque sempre te para un montón de xente, sempre te para, oye, e que... E a primeira pregunta, que é curioso, non? É dicir, pero ti estás ben? Sí, ai, non hai un problema de saúde? No, entonces, se ti decides que, pois ben, oye, moita xente, moitísima xente, home, é unha pena, porque ahora que estaba desfacendo ben, e diste, carai, mo podíades decir todos antes. Pero bueno, ves, en ese sentido, o apoio é moi grande, todo o mundo, tras esa pregunta de, bueno, pero se é unha decisión que tomaches, entonces perfecto, que xa levas, claro, a xente que te conoce di, levas toda a vida traballando, empeza a frenar. Entón, ben, quero dicir, despois ao marxen do que son os veciños, o que é pola rúa, que é o que máis agradece, é que ao final, estar na túa casa, que todo o mundo te saúde, que todo o mundo te diga, te fale sin... Aparte disso, teño que recoñecer que despois a nivel de todo, eu teño que agradecer moito ao BNG, ao bloque sobre todo da comarca, bueno, que estuveron en todo momento, todos os alcaldes. O outro día me chamou a atención cando facemos a rolda de prensa e me atopo ali, os dous deputados no Parlamento pola comarca están ali, a deputada provincial está ali, os alcaldes do BNG da comarca e os concelleiros están todos ali, apoyo, ¿no? E diste, bueno, ao mellor tan mal non se farían as cousas, non? Entón, os ves aí, e despois, desde logo, o apoio do grupo municipal, e xa digo, e agradecer moitísimo aos veciños, e como xe digo, traballadores e traballadoras do Concello, que a realidade é que eu
sempre o pensei, pero agora vexo que non estaba tan errado. É dicir, entrar en política é moi difícil, pero salir da política, bueno, cando ti queres e da maneira que queres, tamén é complicado, e ves que non en todas as ocasións ocorre eso, e hai que saber salir tamén da política. Para finalizar esta entrevista, ¿qué consejo le da a Sandra Permuy? Bueno, eu poucos consellos lle podo dar a Sandra, é dicir, porque a verdade é que co tempo que leva e o que leva demostrado ata agora, eu creo que todos os veciños e veciñas ven a implicación, a capacidade que ten, entón, o consello que lle teño que dar a Sandra é únicamente paciencia. É o consello que hai que dar, porque todo o demais, moitas veces, é a que te empuxa, me empuxa a min, me empuxa ao grupo, dicindo, é que hai que facer, hai que amañar en non sei onde, e dices, tranquila, que é das que queres solucionar todo, sempre está, si ti estás preocupado por algo, ela está 10 veces máis preocupada, entón, o único que hai que, o consello é paciencia, porque o traballo, a implicación e o bo facer, eu creo que está garantizado. Juventino Trigo, ha sido un placer tenerle esta noche aquí en este espacio abierto. Me despido ya como alcalde, pero le emplazo a nuevas entrevistas aquí como ciudadano de Fene. Muchas gracias y que esta nueva etapa sea muy buena. Muchas gracias a vos. Y gracias también a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Antes de finalizar, recordarles, pueden seguirnos a través de nuestra página web, en las redes sociales, de nuestro canal a la carta de YouTube o en la radio Metro FM en la 90.6. Que pasen una feliz noche.